Vale, hola, boas. Son Antón García González, son o director do documental Arte a orillas do Sil, que se vai gravar na zona de Valdeorras, e Viana, do 15 ao 25. Este Guti, que é o meu axudante e a persoa que estou facendo o documental. Bueno, son Guti González, vou facer de auxiliar neste documental. Como di Antón, imos gravar do 15 ao 25 de agosto, aquí na comarca. Este documental xorde, basicamente, como unha especie de encargo, un encargo social, xa que despois de facer Saúde, o ano pasado, documental sobre o Hospital do Barco e a sanidade pública en Galicia, pois sabíamos que ocorrera os incendios en agosto, foi algo que impactou moito na zona. Dixemos que creíamos que era algo positivo, que quedase ese recordo, ver o que pasou antes do incendio, ver o que pasou sobre todo durante o incendio, como actuou a xente, o pobo, e ver agora cales son as consecuencias, como quedou a zona. Si, a mesma xente, creo que San Vicente, que no mismo estreno de Saúde nos pedira se era posible facer un documental onde se narrase o que ocorreu. Pois comentei a Guti, dixo que pa diante. Pois nada, estes últimos meses estivemos desarrollando o que todo o proceso documental, como queremos narrar, a que vamos entrevistar. Pois chegamos á conclusión de facelo tanto con partes de ficción como con partes de documental, que vai ser a maioría do documental, vai ser documental, vai ser entrevistas, vídeos que nos dá xente, pero tamén vai haber unha pequena parte que vai ser de ficción, que vamos a gravar tanto aquí como en Viana do Bolo, que non podemos revelar, non podemos todavía, facer spoiler, pero vamos, vai ser sobre todo unha grabación que se vai repartir entre a zona de Valdeorras e a zona de Viana. A maioría vai ser na zona de Valdeorras, en povos como San Vicente, os arredores, tamén todo o monte que ardeu, pero o que sí que estamos buscando é non por un pobo como protagonista, aunque vayamos a gravar en distintos povos de aquí, non queremos decir isto é San Vicente, isto é Vilamartín, e pasou isto. Queremos que sexa unha situación que reflicta o que pasou en todas as comarcas que foron afectadas. Pois si, eso, simplemente gravaremos nesos dous sitios, pero esa é a nosa intención, que toda a xente afectada poda sentirse identificada con o noso documental. Bueno, tamén, por último, creo que é moi importante, esta vez imos ser máis equipo, A outra vez éramos 2 personas, esta vez seremos aproximadamente 8 ou 9 personas en total a nivel equipo técnico, entón eso implica unha logística. Sí. Por iso estamos facendo unha recaudación, un crowdfunding, que é na páxina Verkami, non sei se podemos engadir o enlace xunto á noticia. Estamos buscando basicamente para financiar, o sea, alimentar a xente, o equipo que veña e o seu desplazamento. É máis que nada a colaboración, toda a xente que vai vir son estudantes que veñen dende Madrid, xente con ganas de facer cousas como nós. O que di Guti, basicamente para a alimentación, pos desplazamentos, pois nada, se posible, calquera aportación é válida. Quen queira aportar é unha cousa, vamos, que a mínima aportación para nós xa é moitísima, levamos cerca do 35%, o objetivo é chegar ao 100%, serían os 1.000 euros, e nada, pode verse na páxina, a que vai dedicados os gastos, é unha páxina segura, e nada, quen queira axudar, pois estamos neste proceso. A páxina onde podedes colaborar é Verkami, tedes que buscar Arte a orillas do Sil, xa vos aparece para aportar. Se poñedes un mínimo de... Bueno, non hai mínimo, creo. Non hai mínimo, non hai máximo. Non hai máximo, pero por 10 euros sae o vosso nome nos créditos, que, bueno, sei que non é moito, pero pois ese detalle estaríamos profundamente agradecidos.